Bueno, moi bo día a todos e a todas. Moitas gracias por acompañarnos como cada venres nesta rolda de prensa na que paso a informar dos asuntos que vimos de aprobar na Xunta de Goberno recén celebrada. En primeiro lugar, contarvos que hoxe en materia de cooperación cos concellos aprobamos un importante investimento dun total de 750.000 euros para mellorar servizos, equipamentos e dotacións nas comarcas da Mariña e tamén da Montaña. Empezo pola comarca da Mariña. Aclárovos que aprobamos dous convenios de colaboración, un con Foz para mellorar un campo de fútbol municipal e outro con Burela para a instalación dunha cuberta na Praza da Mariña. En Foz, a Deputación vai a investir 250.000 euros para a renovación do céspede artificial do campo de Malates, que é unha instalación deportiva moi empregada tanto para partidos como para adestramentos por equipos locais e categorías inferiores. A verdade é que o céspede actual está moi deteriorado porque foi instalado xa fai 14 anos e ten moito uso e a través destes fondos poderemos instalar un céspede artificial de última xeración e ademais renovar o sistema de rego. O Concello de Foz vai aportar outros 65.000 euros máis para chegar a un orzamento conxunto de un total de 315.000 euros, que son os que fan falta para estas actuacións que van a mellorar a seguridade, a comodidade e as prestacións tamén deste campo de fútbol. En este sentido, renovar o céspede non é só unha mellora deportiva, sino que tamén é un investimento en benestar para o conxunto da veciñanza, porque gracias a esta actuación Foz contará cunha instalación máis moderna e sostible que vai a potenciar a vida comunitaria, social e deportiva. E no caso de Burela, a Deputación destinará outros 250.000 euros para a instalación dunha cuberta na Praza da Mariña. Este é un espazo público, ao aire libre, imprescindible para este concello porque acolle gran variedade de usos, dende a recepción dos Reis Magos a eventos deportivos, xogos infantís, representacións de teatro, concertos, feiras e pequenos mercados. E mediante estes fondos dotaremos a esta praza dunha zona cuberta de 400 metros cuadrados de costas ao antigo centro comercial no lugar que se sitúa o actual palco da música. Neste caso, o Concello de Burela aportará outros 123.000 euros para chegar a un orzamento conxunto que supera os 370.000, que son os necesarios para a instalación desa cuberta que vai a ter alturas variables, vai a ser con unha combinación de madeira e metal e estará dotada con lucernarios para deixar tamén pasar a luz natural co consecuente aforro enerxético. Gracias a esta actuación, dotamos o centro de Burela dun espazo útil ao aire libre no entorno urbano, no centro, durante os 365 días do ano, independentemente do tempo que faga, xa que a estrutura que está proxectada protexerá da choiva, pero tamén do vento nordés que tanto afecta na Mariña. Un investimento que se traduce en cohesión social, en desenvolvemento e actividade económica e tamén en sustentabilidade urbana para o Concello de Burela. E para a comarca da Montaña, hoxe vimos de celebrar que aprobamos investir 250.000 euros para colaborar na rexeneración e dotación de servicios básicos no Concello da Fonsagrada. Concretamente, este convenio de colaboración vai a permitir realizar un total de 7 actuacións que teñen que ver co acondicionamento de 2 rúas principais no centro urbano da Fonsagrada e na mellora nas traídas de auga de Louxas, Aldobrén a Maceda. No centro urbano, estes fondos van a servir para acondicionar o aparcamento da Avenida de Galicia, que é unha das principais arterias urbanas da Fonsagrada, polo tránsito que ten, en a que a zona destinada a aparcar a día de hoxe está moi deteriorada. Este investimento tamén vai a permitir adecuar e renovar os servizos na rúa Marqués de Rodil, que é outra das vías significativas do centro urbano, porque dá servizo directo a residencias e establecementos comerciais. Neste caso, o investimento sirve para renovar o abastecemento, o saneamento, a canalización das telecomunicacións ou a mellora do alumeado. E no que ten que ver co rural do Concello da Fonsagrada,
Estes fondos permitirán tamén mellorar o abastecemento de Aldobrén ou de Louxas, instalar unha cuberta nos depósitos de auga de Mazaeda e facer obras de reforzo e reconstrucción dun muro en San Martín de Suarna. Todas estas son actuacións moi importantes para este concello, que é o máis extenso de Galicia, con 483 km² e medio, e que conta con máis de 600 km de vías asfaltadas e 278 núcleos de poboación, polo que a súa poboación, os seus veciños, viven dun xeito moi disperso e é complicado manter unha boa calidade dos servizos. E ese é o noso compromiso coa cooperación dos concellos, axudar os 67 concellos da nosa provincia para que poidan ofrecer, como dicimos sempre, máis servicios, pero tamén de mellor calidade para os seus veciños e veciñas. E a maiores, e xa para rematar esta información sobre a Xunta de Goberno, comunícovos que iniciamos a contratación para unha adquisición dunha pala de cadeas, unha bulldozer, con coitela frontal e unha Reaper tamén para o servizo do parque móvil. Saen con un prezo de licitación de case 400.000 euros e un prazo de entrega de 40 días naturais. Este contrato permitirá que o parque móvil da Deputación de Lugo conte con unha máquina e un accesorio que son imprescindibles no mantemento e na rehabilitación dos terreos, facilitando así os traballos en obras e operacións de gran volume en terreos especialmente difíciles como pode ser toda a zona da montaña. Polo tanto, esta contratación virá a mellorar o servizo que se ofrece do Parque Móvil da Deputación de Lugo, que, como sabedes, repercutirá tamén nas vías provinciais e municipais de toda a provincia. Pola miña parte, nada máis. Se tedes algunha pregunta ou aclaración, que non hai. Moi ben, pois moitas gracias. Moi boa fin de semana e vémonos o próximo venres. Graciñas.